A Praia do Castro acollerá esta fin de semana o Campeonato Galego de Windsurf. A organización da proba corre a cargo do Club Catro Ventos, con sede en Castiñeiras, en colaboración co Concello e Federación Galega de Vela. Haberá catro modalidades en competición: Fórmula, Big Tecno, Escola e Raceboard, cunha previsión de participantes de ao redor duns 50 deportistas. El grupo más grande ahora mismo, cerraremos as inscripciones el miércoles, pero el grupo más grande ahora mismo de inscritos es el de Fórmula, de adultos. Quizás sea la disciplina más llamativa desde el exterior para los asistentes de la regata, porque es una disciplina que, si tiene el viento necesario, en el agua se mueve mucho más rápido que las tablas con orzan, que son las de niños. Tenemos confirmada la participación de Juan Vieito Cobián, que en el 2018 quedó octavo en el Mundial de Fórmula, así como de su hermano Tomás Vieito, que es un regatista preolímpico, que está compitiendo en RSX ahora mismo y participaría en la modalidad de Fórmula. Nos vamos facendo estes pequenos proxectos, quizá este xa sea un proxecto máis de envergadura para, bueno, pues para promocionar un pouco o deporte que nos gusta e que practicamos e tamén coa idea de crear un deporte base, un deporte, digamos, esa categoría escola que falábamos antes tamén na competición, que vayamos tendo unha canteira que podan seguir neste deporte e que poida ser un poquiño a representación nos campeonatos tamén de Clube de Windsurf Catro Ventos. Dende o Concello destacaron o traballo que realiza o club, non só pola organización deste campeonato, senón tamén por ser un motor para a práctica do windsurf no municipio. Desechar a mellor das suertes o lugar, eu creo que se acompañan as condicións pois climatolóxicas, é espectacular para a práctica do windsurf e nada máis, esperar que o Club Catro Ventos, que nos tenha pois xa acostumbrados a facer as cousas continuo e ben, pois que esta vez un evento tan importante pois sálgalle esa vena de saber facer as cousas ben. As inscripcións para poder participar seguen abertas, podéndose realizar ata o próximo mércores. Na xornada do venres está previstos adestramentos libres, mentres que o sábado e o domingo están reservadas xa para a propia competición.